No seu afán descontrolado e avarento na busca de maiores beneficios xa non desvale con abaratar despidos, desregular xornadas ou baixar salarios. Agora, querono todo, en unha volta de torca, implantan a figura do autónomo dependente nesta modalidade das cooperativas de traballo asociado. Neste nome, cooperativa de traballo asociado, só hai unha verdad, traballo. O resto é unha gran mentira. Mentira que abocha unha das condicións que nos fan volver ás do século XIX. Sen xornada de traballo, sen salario certo, sen vacacións, con baixas laborais disfrazadas de baixa por enfermedade común, con ritmos de traballo infernais, sin posibilidades de sindicarse, sin poder protestar ou caeche unha sanción, sen indemnizacións por despido, en fin, sin ningún dos dereitos básicos, dos dereitos laborais básicos dos que disfrutaría calquer traballador e traballadora. Estes días coñecemos por unha compañeira da planta de Corn en Ourense que nos informou que nesta planta hai compañeiras que se desploman no seu posto de traballo debido ao seu forte ritmo de traballo imposto. O último insulto a esta situación temos que decir que lamentablemente veu da Comisión Paritaria do Convenio. Reunida fai uns días en Madrid, onde senón, a conclusión a que chegan, despois de debatir este punto, é, e leo textualmente, tras un amplio debate sobre la cuestión planteada por las centrales sindicales, se acuerda que por parte de UGT y comisión se hará llegar a la comisión paritaria una propuesta de resolución conjunta sobre esta materia que será tratada en la próxima reunión. E o carallo. E así va todo. Servicarne é unha empresa catalana que se rexe por a Lei de Cooperativas de Cataluña. En Galiza existe unha Lei de Cooperativas propia, máis avanzada que a de Cataluña, que lles permitiría a estes traballadores e traballadoras cobrar os salarios que rexen na empresa usuaria, pero o goberno galego mira para outro lado e semella que o problema non vai con eles. Por outra banda, a Inspección de Traballo non pode actuar en Cataluña, pois o goberno catalán ten transferida a competencia nesta materia. Unha vez máis, ten todo sentido que dende a CIGA, vimos solicitando fai anos un marco galego de relacións laborais e a competencia exclusiva en materia de traballo e saúde laboral para o noso país. O día 26 temos unha nova oportunidade de pensar en clave de país, como fan outros, e darlle a confianza a quen ten a cabeza solo nos intereses da Galiza. Tamén así contribuiremos a solucionar aldraces como esta da empresa Servicarne. Volveremos, claro que volveremos, unha vez e outra hasta que fagan falta. Gracias a todos por vir e ánimo. A loita continúa, compañeiros e compañeiras.